Ola, neste vídeo que imos facer un pequeno tutorial moi corto de como poderíamos configurar NetBeans para poder traballar con aplicacións PHP, bueno, con aplicacións web, como as que se ven no módulo de segundo, no ciclo de segundo, no segundo curso do ciclo, no módulo de programación de servidor. Necesitamos instalar un servidor web, neste caso traballamos con XAMPP. Non vou poñer aquí os pasos e a explicación da instalación de XAMPP. O que sí que vou facer é poñer un enlace a un vídeo que teño creado para o módulo de segundo, donde nos primeiros 5 minutos do vídeo, máis ou menos 5 ou 6 minutos do vídeo, pois explican que é isto de XAMPP e como descargar e como configurar. Recomendemos que se queredes tedes un vistazo. Poño agora un enlace aquí na pantalla para que vexades como acceder a dito vídeo. Simplemente buscades, se vades a YouTube, se buscades por Antonio Campos ou se buscades por, bueno, no meu canal de vídeos, pois hai unha lista que é lista de reproducción, se non despois ao final poño o enlace, vamos ao de contornos de desenvolvemento e outro sería o que temos de servidor. Pequenos vídeos, o primeiro que é a configuración do entorno de traballo. E se mirades neste primeiro vídeo que pon configuración do entorno de traballo, pois durante os 5 primeiros minutos do vídeo, perdón, explícavos que é isto de instalación de XAMPP para que sí. Entonces xa me remito a iso. Vale, seguimos con xa directamente descargar XAMPP, vou ao navegador, vou descargar unha versión de XAMPP, xa fago todos os pasos para adiante sin para me explicar, vale? Bueno, sí que busco unha versión que non sea as últimas NAV. As últimas vou a unha XAMPP Linux, non? Vamos a XAMPP Windows. Buscamos 8, damos igual unha destas. Descargamos o instalador de ONX, que é máis sencillo. Bueno, esperamos que acabe de descargar. Vale, xa está terminando de descargar. Vamos a carpeta, ejecutar. Vamos para adiante caña. Xa nos me salga todo para adiante, non? Facemos unha instalación, bueno, aquí nos que é o que queremos instalar, da igual, estamos todo para adiante, tampouco non vamos a traballar con isto. A ruta de instalación, lenguaxe, nada que temos isto, dame para adiante, listo. Esperamos que acabe. Levo yo un pouco a instalación, Xa realmente o que está facendo é instalar un servidor de aplicación web. Non, cando pasedes o segundo curso, traballen sen contorno servidor, si que xa, máis ou menos, sedes consciente de que significa este momento. Só nos interesa para ver que con NetBeans podemos configurarlo para traballar con aplicacións web. Vale, xa vai cando menos. Vale, si vamos a arrancar xa o panel de control. Este panel de control que nos gestiona XAMPP. Non só que nos interese arrancar. Isto, de momento, xa nos digo, xa me aredes para o curso que ven, pero simplemente arrancar o servidor XAMPP, Apache, o servidor web Apache, que é o que nos vai a servir para traballar con aplicacións web. Se quixéramos tamén traballar con basatos, aplicacións web que consulte basatos, haríamos tentado o servidor basatos, pero, bueno, de momento nos isto non nos fai falta. Entón, de momento, deixamos o que hai. Isto sería, vou parar isto, isto sería o que nos estaría dicindo que temos o servidor XAMPP arrancado. Servidor XAMPP, ou, perdón, o entorno XAMPP que nos levanta un servidor web que nos está funcionando. Agora necesitamos en PHP configurar para que traballe con PHP, perdón, en NetBeans configurar para que traballe con PHP. Aí teríamos dúas opcións. Unha sería xa que o propio NetBeans teña xa instalado configurado PHP, o que tuviéramos que facer nos a man. Se vamos a Tools, se vamos a Plugins que vimos no vídeo anterior, aquí dentro dos plugins que están habilitados, vemos que hai PHP, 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 PHP. Entón, estes xa os temos, digamos, como se foran instalados. Temos que, de alguna forma, activalos. Se vamos tamén a Tools, vamos a Options, vemos que arriba, a parte das configuracións generales do editor, vemos que tamén temos o PHP. É dicir, nós desde aquí xa poderíamos instalar PHP. Vale? Vamos a aplicar. Vamos a dar aquí un OK. Vamos a cerrar isto, é dicir, en principio xa teríamos o noso entorno preparado para facer unha aplicación con PHP. Vamos a ver que pasaría agora. File, new proyecto,
Temos aquí PHP para facer, perdón, deixame dar máis espacio, temos PHP, vou dar unha aplicación normal, vamos dar a Next, vamos a chamar Progon, que se chama como queremos, Progon, aplicación de PHP, está no na ruta onde queremos traballar, fixados, de momento para vos o vídeo non é especialmente importante, pero están dicindo que a aplicación esta xa vai guardala nunha ruta de traballo determinada. Esta ruta, por defecto, que ten que ter XAMPP para que sea capaz de interpretar as páginas PHP. Dimos a versión que temos de PHP, 8.3, podemos traballar con estas versións, o tipo de codificación. Estamos para adiante. Aquí vai nos a decir, isto é importante, por que instalamos XAMPP? Porque nós, para que unha página web non responda a través dun servidor, estamos ter un servidor funcionando. O noso servidor podíamos facer co propio PHP ou con script, pero non somos fácil de facelo no noso entorno local. Quen é o noso servidor web? Quen vai a responder as nosas preguntas? Vai a ser o servidor web Apache que temos configurado. Donde espera o servidor Apache ter as páginas que ele vai a responder? Pois vai a ser na carpeta esta que dixemos antes, HTC Docs, que está aquí abaixo. Podemos cambiar a dirección ou podemos facer outra cosa, pero bueno, en principio o deixaría así. Seguimos para adiante. Vale, hai algún outro tipo de dependencia que vamos facer aquí? Podemos deixarlo directamente, non queremos Symfony é un framework de desarrollo para PHP, Doctrine é outro, por aquí. Nós, de momento, vamos facer unha cosa básica. Nada, vamos a finalizar, isto non se importa para nada. Con isto esperamos un pouquinho. E creounos unha página index.php, xa non a creou con unha estrutura determinada, o sea, ponemos aquí onde nos queremos poñer o noso código. Non me interesa moito no momento que sepamos o que significa este código. No momento que me interesa que sepamos que estamos traballando con a página PHP. Podemos poñer aquí, pues, por exemplo, poñer algo, punto e coma, vale? Non tedes que saber entender esta sintaxe do momento. Vamos a guardar isto. Vamos a cambiar todo. Agora vamos a comprobar se co que temos xa posto aquí, se o noso servidor é capaz de interpretar esta palabra, esta página, a página index.php. Abrimos un navegador, vou abrir o Chrome, por exemplo, vamos a abrir un Chrome. Se poñamos directamente localhost, aquí onde vai estar funcionando o noso servidor XAMPP que acabamos de instalar. Vale, como eu creei unha página que se chama proba1, se poño proba1.php, automáticamente xa me está respondendo. Entón, estamos vendo que temos unha página, o sea, temos o noso IDE o NetBeans, que temos configurado para que traballe con PHP, estamos poñendo un código PHP, estamos vendo como nos responde a página, bueno, o servidor PHP. É dicir, isto sería funcionamento básico. Podemos pasar, se queres, un documento que fala un pouco de como é a estrutura dos ficheiros PHP, a estrutura na que están, pero realmente non ten moita importancia, vale? Xa miraremos para o próximo curso. Un cliente, temos un servidor, temos o código HTML, está polo medio PHP, e nós o que temos agora, nós funcionando, sería algo que interpreta, algo que este conxunto que tedes aquí, tanto o servidor de páginas web, o sea, o Apache, como a miña propia linguaxe PHP, como o servidor de base de datos, que neste caso non utilizamos, é o que entre todo vai a funcionar a través do XAMPP para devolveros o resultado que vos tedes. Neste caso que vedes é unha página PHP que nos está respondendo o servidor.